é o número do día. 71.198. E a capital da fortuna, Vilalba, agraciada co gordo da Lotería de Nadal. Compartimos cos chairegos a felicidade e a emoción dunha chuvia de 544 millóns de euros. É o premio para as 130 series do gordo que vendeu esta administración de loterías, El Alcázar, situada en pleno centro de Vilalba. Unha alegría moi grande vender o primeiro premio de Navidad. Isto é moitísima alegría. Ademais, que este tan repartido e que sexa tanta cantidad. Son moitísimos millóns de euros. Máis de 500 millóns de euros. Ao coñecerse o gordo, Vilalba reventou en festa. O premio está moi repartido no Parador, no Colexio Insua Bermúdez e, sobre todo, neste bar Cascudo, na parroquia de San Juan de Alba, que repartiu sorte a esgalla. 50 series, creo. Todos en décimos, todo repartido en décimos. Clientes habituales, xente de paso, bueno, familia, de todo. Todo décimo a décimo. Moi contento, moi contento. O de repartir, eso é a alegría máis grande que teño. De repartirle a xente que lle facía moita falta. Aquí celebrouse por todo o alto e facíanse os primeiros plans. Son 400.000 euros menos o que hai que pagar, ou? Claro, debemos ser 4, non estou fixe ainda. Cartos agora por retiro, pois, vivir o mellor posible. Eu creo que son 320.000, co que leva a Hacienda, creo que son 320.000, pero bueno, somos a repartir 4. Pero bueno, está ben, compraremos alguna cousinha por aí e o resto disfrutaremos. Sacando de Hacienda, claro, en bruto 400. E logo despois, que vou fazer? Pois, ainda non decidim, porque ainda tampouco os cobrei. Entón, en canto esteña no meu poder, decidirei o que vou fazer. Pois, o mellor comprar un hogar, porque estou sin ele. Se vivo con meus pais. Pero se atopo unha novia, pois, terei un compañero individual. Se é que atopo, claro. O Nadal chega con moita felicidade a Vilalba. Home, síntese un orgulloso. Orgulloso de que lle tocara a tantísima xente. Eu sinto-me moi ben, eh? E o que non ten décimo premiado, comparte a ledicia dos que si lles tocou. A min nada. Tocou yo aos fillos. Va a facer unhas casiñas que lles veñen moi ben. Vilalba foi a gran protagonista, pero a Lotería de Nadal sementou de cartos a provincia. En Monforte, Ferreira de Pantón, Lourenzar, Ribadeo, Burela, Viveiro, Valeira e Lugo vendéronse tamén décimos do segundo e de varios quintos premios.